Hai pouco máis de 24 horas que se recuperou a mobilidade entre comunidades autónomas tralo estado de alarma, pero xa esta mañá atopar no paseo de Silgar un veciño de Sanxenxo era misión case imposible. A vila xa recibiu os primeiros visitantes. Había ganas de sol y sobre todo de salir y bueno, la verdad que bien, nada más que pudimos viajar, viajamos. De reencontrarnos sobre todo, sí. Por tanto. Tras 3 meses confinados, moitos fieis a Sanxenxo non dubidaron en poñerse en marcha cara á vila a gozar das súas vacacións, conscientes, iso sí, da situación actual. De momento está tranquilo, a ver si la gente se comporta, a ver si tenemos suerte. Sí, bueno, hombre, hay que ir con precaución, lógicamente, pero bueno, también hay que intentar apoyar los negocios y que todo vuelva a la normalidad. Mucho respeto, además, yo ya soy un hombre de riesgo por la edad. Entonces tengo que cuidarme porque quiero seguir cobrando la pensión. Uno tiene que dar el beneficio de la duda a las personas que sean conscientes. Conscientes pero sen medo e decididos a gozar do seu destino favorito para aproveitar o recén estreado verán. Confinado en Santiago de alguna manera, porque después de 3 meses ya cansa, ¿no? Uno tiene ganas de moverse y estoy muy contento, la verdad. Además ver a los amigos y todo esto. Y se está de maravilla, la verdad, ¿eh? Se está muy bien, por aquí se pasa estupendamente. Estamos de hotel. Nada, esta semana y para desconectar un poco y volver para casa. No podemos vivir con miedo, pero sí con precauciones. Una cosa es vivir con miedo y una cosa con precauciones y cumpliendo la ley. Ademais das prazas hoteleiras en Sanxenxo hai contabilizadas ata 11.000 segundas residencias, un tirón turístico innegable que agardan sirva de revulsivo para a economía local.